3:15 da tarde, seguimos aquí en directo no Termómetro, na Televisión de Galicia. Rocío Padín, menudo ambientazo tendes aí en Ribadavia. Iso que aínda non pasamos. Xente fermosa, unha vila fermosa, aquí temos de todo. E mirade que bodegón tan fermoso que temos aquí. Hermilia, ti facías uns dulces hebreos aí que eran preciosos. Sí, eran todo natural. Todo natural. E aquí que temos? Contanos. Milindros e rosquillas. E un pouquiño de pan tamén, non? Sí. A ver, Antonio, ti que estás a facer aquí? Pois estou poñendo un viño para que poidades degustar o sabor da historia. O viño máis antigo de Galicia e un dos máis antigos do mundo. Máis antigos do mundo, xa vedes aquí que temos gastronomía, que temos cultura tamén aí, vinícola, que temos aí o viño do Ribeiro, pero víndeme por aquí, porque donde temos aquí esta cultura da auga. Fálenos da cultura da auga. Que temos. Vamos a ver, aquí en Ribadavia podemos sentirnos orgullosos de poseer unhas termas de aguas quentes que son únicas non só en Galicia, sino no mundo enteiro. No mundo enteiro, en 30 kilómetros, máis de 10 balnearios. Viva Ribadavia! Viva! Ribadavia! E ademais temos moita cultura musical tamén, que temos aquí o mestre Tielas con nós, que forma parte da banda tamén, das gaitas e todo. Sí, aquí temos a banda Lira Ribadavia, que é a banda máis santerga de Galicia e é unha das millores bandas de España. Ole aí, cuidadiño, cuidadiño. Pero se falamos de Ribadavia, temos que falar tamén da súa festa de historia. É verdade, nós temos a mellor festa medieval do mundo enteiro, a festa de historia. E falando de medieval, temos tamén un pobo moi medieval. Un pobo medieval, como podedes ver as nosas rúas son medievales, as mellores tamén de toda España. Ole que si, falamos de España porque temos aquí a unha chica que venden de Valencia que nos conta que... En Valencia tamén están votando por Ribadavia. En Valencia tamén votan por Ribadavia. ¡Viva Ribadavia! Xa vedes por aquí o calor da súa xente, unha xente que está volcadísima con este concurso, que está volcada por facer que aquí en Ribadavia brile máis que nunca. Si todos e cada un dos galegos sacamos do noso móvil e nos poñemos a votar, estamos seguros que Ribadavia vai a brilar máis que nunca. Temos gastronomía, temos música, temos cultura, temos unha xente espectacular, temos viño e temos termas. Vinde para Ribadavia, que é o mellor do mundo. Ribadavia, vamos abaixo. Vamos a enseñarnos o que é un grito seco de Ribadavia, compañeiros. ¡Arriba Ribadavia! Que teña viño, que teña viño. Pero qué maravilla, un bico moi grande aí para Ribadavia. Viva Ribadavia, claro que sí, Só Bernardo. por velos así de unidos, pase Pues o que sí. pase, xa pagou a pena o concurso. Pero Unidos as, Unidos. porque non sei, que observade, Moitas mulleres. Hai que por dicilo. goleada Claro. as mulleres. Aí de todos os xeitos hai que facer fincapé en que a votación é na web dos bombóns. Que non chamen. É dicir, para non esquecerse disto, pensade en min, bombóns, pensade en min. Bueno, que non se pode decir Ferrero Rocher. Bueno. Vale, eso. Hai que meterse na Chamábamos web. de pequeno que non tiñan Non van cobrar Os bombóns nada, da meterse Preiser. na web e Votan votan. por Ribadavia, a ver se mañá coñecemos e damos a boa nova de que pasou a final, e aí volvemos votar e volvemos insistir. Non quero ver a festa. Final, Se vamos a pasa. facer unha proposta que non van poder rexeitar, A mellor hai que facer un termómetro en directo desde Ribadavia. Ai, Vai sí. que a saber, Que debaixo dixo? das luces. Pois estaba Hai moi estupendo. pretiño de todo. Bueno, pois o gallá mañá lles podamos contar que Ribadavia é xunto con outra vila, non sabemos cal da terna, finalista neste concurso. Paso que pasa, estaremos orgullosos, claro que sí, de Ribadavia e das vilas fermosas que temos por toda Galicia. Con esta imaxen que a verdad só dá felicidade e alegría, despedimos o noso programa de hoxe. Que sexan felices, ata mañá. bo día. Gozade moito dos xoves. Adiós.